O Clúster Alimentario de Galicia entregou esta mañá os premios Galicia Alimentación, uns galardóns creados para incentivar o consumo dos produtos do país e destacar as empresas máis innovadoras. Entre elas están a Granxa Campo Maior, a Casa Grande de Xanceda ou a Asociación de Conserveiras Sanfaco. Os premios Galicia Alimentación entregáronse esta mañá no foro do Clúster Alimentario de Galicia, que agrupa un total de 410 socios do sector da alimentación e das bebidas do país. O ovo cociñado a baixa temperatura de Granxa Campo Maior de Palas recibiu o premio ao produto innovador do ano. Un huevo que ya está cocinado dentro de la cáscara. Bueno, nosotros en Campo Maior ya llevamos un tiempo con la inquietud de innovar un producto tan básico y tan potente como es un huevo, ¿no? Pazo de Vilane, centrada na produción de ovos campeiros, e Casa Grande de Xanceda, de lácteos ecolóxicos, compartiron o galardón ao mellor proxecto empresarial. Ambas apostan por un sector de mercado que non deixa de sumar consumidores. Nuestra granja, las puertas están abiertas, la gente puede venir a visitarnos y puede ver realmente cómo viven nuestras vacas y lo que hay detrás de un yogur ecológico. Entonces, es un nicho de mercado, es un mercado muy pequeñito, pero yo creo que es un mercado de mucho futuro. Anfaco Cecopesca, Organización de Conserveiras de Peixe e Marisco, recibiu o premio á proxección dun sector en que Galicia é referencia. Desenrolaron unha serie de actividades fundamentais que é o que hoxe temos como un sector importante en Galicia, e non só en Galicia, sino en España, como rexión máis importante, produtora das conservas de pescados e mariscos. O premio á internacionalización foi para a luguesa Ingapan, que coas súas masas conxeladas chega xa a 19 países.